O Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación de Ourense acolleu hoxe a presentación do catálogo da exposición de autorretratos, unha mostra na que 45 artistas ourensáns reflexionan sobre a figura do autorretrato, con obras de pintura, escultura, fotografía, vídeo e instalacións. O autorretrato é un proxecto expositivo interxeracional en torno á idea do autorretrato. Co esta proposta, aparentemente simple, pretendeuse abordar a cuestión do efecto que teñen a popularización das tecnoloxías digitais nun xénero artístico tradicional. Confrontar a idea de autorrepresentación clásica cada cultura digital, fotos de perfiles de redes sociais, selfies, etc. A mostra, inaugurada esta mesma tarde, aborda Ourense dende unha perspectiva artística e cultural, valores que nos fan ricos a nivel local e provincial, tal e como apuntou o director do Centro Cultural Marcos Valcárcel. A verdade é que é un proxecto colectivo que, como decía Alejandro Caporale, empezou con 20 artistas e agora este proceso, esta exposición colectiva, pois son 44 traballos. Pois hai que dar enhoraboa aos creadores ourensáns, aos artistas ourensáns, porque isto é ourensanía en estado puro. Trátase dunha visión moderna e contemporánea do autorretrato, que será unha das apostas do Centro Cultural ao longo de todo o verán.